Boas tardes, compañeiros e compañeiras. Moitas gracias pola vosa presencia. Queremos que hoxe podemos estar orgullosos desta resposta do pobo de Monforte, dos cidadáns da Ribeira Sacra. Gracias a todos. Esto demuestra que un pueblo unido jamás será vencido. No nos podemos resignar a tanto recorte ante un gobierno que non podemos decir nin que é legítimo, porque fai todo o contrario do que dixo no programa electoral. Sube o IVA, recorta as pensións, sube os medicamentos, o repago os máis desfavorecidos que cobran pensións que non chegan a final de mes, recorta a sanidade, recorta a educación. Creemos que é un goberno que está destruindo o pueblo, destruye as familias e, polo tanto, hai unha resposta social dos sindicatos, dos partidos de izquierda, dunha maioría social, compañeros.